Estas dúas mulleres, o dúo amazonas, unha muller de Arxentina, unha muller de Colombia, representan as artistas murais do mundo que decidiron poñerse de pé e no centro e ocupar o espacio público, porque eso primeiro que nos arrebatan as mulleres cando queren que sigamos sendo sumisas. Xa o decía Simone de Beauvoir. Ollo, mulleres, alerta toda a vida, porque calqueira crisis religiosa, cultural, política, de todo tipo, sempre vai a facer que paguemos as mulleres por elas e que retrocedamos. Mulleres muralistas como a vos, que teñen plasmados os seus rostros neste impresionante mural. Mulleres de diferentes partes do mundo, que dende as súas diferentes orixes, tratan de utilizar a cultura como un vehículo para transformar a sociedade e para desterrar a violencia machista contra elas, independentemente de onde vivan. Que a loita nosa sirva para que as nenas do futuro sexan aquelas mulleres que queren ser.